E todo o pobo este foron facendo aquí en Codesas Vello e se foron desplazando pouco a pouco, construindo as súas casas no Codesas Novo. Pero, eso, quedou totalmente abandonado de todo pé. Incluso en algunhas casas podemos entrar e están as camas dentro. Sí, moi precioso, moi bonito, moi precioso, moi bonito. Vamos a ir a verlo agora. Mira, seguir. Ides vendo as casas, se non se habitan, vanse caíndo. Porque a natureza toma o que seu. Mirade estas videiras, estas... Sí, estas vides, estas parras, como van tirando cas pedras, se acaban tumbando, eh? Mirade os pasillos que habían entre casa e casa, eh? E as escaleiras para subir a parte alta, porque na parte alta era onde vivía a xente. A parte abaixo era onde tiñan o gando, ou as vacas, ou o porco, ou o que fora. As cortes. Cuidado, que aí se pode vir... Se pode vir o chan para baixo. Esta non debe ser unha buena casa, Sí, casas de labranza. Mirade que... E logo lle puseron esa uralita, claro, para que non se... Pero bueno, pouco lle fai. Ainda aguanta bastante. Pero mirade que maravilla, E as escaleiras, a parte de arriba, todos os balcóns, as cortes abaixo ou as bodegas. A compras non, Luz? Ti necesitas o mar, non? Para andar ca pirajo e logo non pescar nada, claro. Andas a tirar co peixe. Bueno, e máis alá, é unha pasada, Aí hai esa eira toda, con hórreos, toda é unha preciosidade. Arriba unha poza que está abandonada con unha traída preciosa que ven do monte, todo. Un pueblo precioso, que pasa que está toda abandonada. Bueno, abandonado por desuso, vamos, porque se vai vindo, se non vive ninguén neles... No, é que arriba dentro de 10 anos vai ser isto. Claro. Porque, por exemplo, os meus fillos para aquí non veñen. Estudiaron, teñen as súas carreiras, teñen as súas... todos. Como os meus os de todo o pueblo. Eu dicía a señora que só hai un matrimonio xoven de 50 e pico. Foi o único que veu restaurar aí unha casa. Non hai outro. Nos, os máis novos con 60 e pico, imagínate tú. Claro. Os fillos veñen comer un domingo por obligación, nin queren vir á aldea. Veñen a Vindimia porque estamos 4 personas aquí e nada. Dentro de 10 anos aquí é isto, se yo digo eu ao pueblo, non, xente non se mentaliza, pero si sube toda de 80 anos. A que menos ten, se che digo, o noso matrimonio. E estas casas están en venta? Non, en venta non, porque claro... Son herdadas... Non, por exemplo, este noso, este de onde se crian os pais, os abuelos de meu home, son todas aquela dunha tía, claro que están en venta se viñera alguén comprar. Para que queren isto? Claro. Sabes? O que pasa é que, claro, unha casa destas é bonita, como digo eu, para vir, pasar 15 días por a tranquilidade, por o ambiente, por todo, pero para vivir aquí tamén non é... Bueno, ahora se pide moito vir para aquí, para estas cousas, bueno. Sí, porque para traballar nas ciudades desde aquí se vai no coche no momento. Pero non hai venta delas, Non hai venta porque non atoparon aínda a zona. Pois aquí, como non iba a vender a xente, mira, esa que está aí nesa eira, ve ahora un fillo do Brasil e anda a comprar e non ven a arreglar, esa que é un caserío, que non falta tantos cartos para arreglar esa casa. Esa que vedes aí. Sí, estou mirando aí. Sí, a que ten o horro diante aquí detrás. Aí está, esa casa, como ten o canastro. O fillo que a familia da lá, e anda a comprar, pois porque non arregle eso cunha planchada, un tellado, ese lle dá para vivir. Xente non che quere vir, xente non. Xente non busca un anaco dun piso en Ribadavia, na Cañiza, todo o mundo compra. Bueno, vos seguides a ruta, non? É que eu quedo, vou falar con esta señora porque esta casa de aquí, non sei, encanto me deixa. Home, é do meu home, pero que xa venda para que a quere. Mira, hasta aquela do primo, pode restaurar todo ese trozo. Brrr, miña nai querida. Ese do primo que tamén ten aí a morrer, porque era de herencia, sabes? As herencias antiguamente, sabes como a morrer a casa, non o primo. No, vale. as casas
As casas, Sí, por exemplo, sí. porque están partidas en moitas aldeas. Porque Sí, eran porque había fillos que de herdar, irmáns. claro. Entonces, Construían antes, pegada que as aí familias, está, claro, porque antes claro. non é como agora, quen quer unha casa pegada? Sí. Nadie. Ter os pais ao lado. Claro. Buah, no. Os pais estaban todos... Nada. O casadiño o casa quere. No, e dicían que aquí antes que era unha pasada. Eu non son daqui, que son da Cañiza, que se me come home, hai 40 anos. Eu xa pouca xente acordo daqui, me acordo bastante. Parece que aquí que era unha pasada, era un pueblo precioso. No, es que esto... Mire, perdón un momento, aquela que ten un arco ali, a casa, Aquela caiu a mitad tamén, está por a parte de baixo toda caída. Esa casa tiñan que levar un forno de leña. Por atrás viñan nos roubar, deben ser os gitanos, todo. Levan a cociña de ferro e levaron todo. Entraron, levaron todo o que había, levaron arados, levaron de todo. Mi madreña. voy a echarme a medir. Se non tes... Pregúntale a señora onde está el baño. O baño eu si queres... A ver se vas caer para baixo. No, aí E non temos cas. que ir buscar no burato. No, aí no caso...